Boas tardes e gracias a todos e a todas, porque nos últimos vídeos que puxe nas miñas redes sociais fostes moitísimas as que lle destes o botón, compartistes unha barbaridade. Gracias por quererme tanto e por difundir o noso. A maior veces que compartas, maior chega, e estes recunchos a veces menos coñecidos do noso país, pois chegan a máis xente, e a mí me alegra de conocer, de que coñezan o noso. Eu moitas veces defínome: ti que eres? Eu son galego dependente, necesito de Galicia, necesito de vir a estes lugares e de poder compartilos con todos vós. Hoxe estamos na fervenza da Fírveda, este é o río Verdugo, estamos de verán, xa o caudal de auga baixou moito, porque toda esta zona que vemos hoxe verde, aquí diante da poza, de inverno, isto está coberto de auga, é imposible, non? Poder incluso estar aquí, non? Entonces, bueno, un sitio espectacular, ollo, bueno, a Fírveda pertenece, está cerquiña do Pelete, pertenece, creo que a parroquia de Seixido, no concello de Alama. Entonces, se vindes, coidado, os camiños a estes sitios non son doados, incluso aquí hai algún tramo realmente perigoso, a lo menos chegar aquí, visto desde alá, desde unha especie de mirador que hai aí, tal, pero baixar aquí é peligroso, non? Entonces, sempre con cuidado, que eu non quero por nada de mundo enterarme mañán de que un seguidor meu, por vir a ver este sitio e facer o tolo, como fago eu moitas veces, levou un golpe. Gracias de corazón, gracias por compartir, gracias tal. É unha cousa, porque ademais hai moita xente. Cando veñamos a estes sitios, todas as mierdas que generemos ao bolsillo, non deixar nada aquí. Que a veces os galegos somos bastante maltratadores do noso país. Entonces vamos a levar a merda cada un a súa, verdad? E nada máis. E eu deixo-vos a Fírveda. E vou parar aí na aldea a contarvos unhas cousas curiosas. Chao, gracias.